No lugar no que xurdiu a iniciativa, en Granxa Maruxa, a deputada de Turismo Pilar García Porto presentaba canda as organizadoras o 10º Festival Agroqueer da Ulloa. Eu estou doblemente satisfeita de poder participar nesta presentación. Por un lado, como alcaldesa de Antas de Ulla e, polo tanto, veciña da comarca de Ulloa, a verdade é que é un orgullo auténtico poder contar con un evento deste calibre na nosa comarca e, ademais, un evento que une a veciñanza, o conxunto da veciñanza, con diferentes colectivos que participan neste evento. A Deputación ven colaborando dende os seus inicios co Agroqueer, que abandera a diversidade sexual afectiva e de xénero no rural. Este ano será do 21 ao 23 de agosto. E o éxito está máis que demostrado e acadado. Esta maravillosa idea que no seu momento tiveron un grupo de persoas, hoxe é un éxito e un modelo para seguir en moitos outros lugares. Un festival co que a organización quere facer memoria. Non só a memoria histórica do colectivo e o festival, senón tamén a memoria histórica das loitas LGTBIQ no rural galego. Non vimos buscando unha mirada obxectiva, senón trasladar a nosa subxectividade do que pasou neste tempo e como foron cambiando, ou non, os nosos sentires e os da vila ao longo destes anos. Como novidade, a programación comezará cunha representación teatral. O xoves 21, o grupo de teatro de Antas de Ulla porá en escea Yerma. Logo virán as actividades xa coñecidas. Continuamos o venres e o sábado co cuiratlón, proxeccións, concertos e obradoiros, moitos obradoiros. Como é habitual, a organización reserva aos asistentes varias sorpresas espalladas polos diferentes escenarios do festival.